Bueno, en principio adestrou toda a semana, nos queda hoxe e mañán, pero en principio sí vai a estar. Non sabemos si, si de partida, pero bueno, adestrou, ten boas sensacións, o igual que Samu. Samu sí que esta semana pois, seguramente non o forcemos, fixo toda a semana co equipo, pero creemos que necesita un par de semanas co equipo para coller un poquinho de ritmo e estar en condicións para poder xogar. Despois Alberto tamén está facendo cousas co equipo e o único que todavía sigue aparte é Rubén, ainda que conmuevo as sensacións. Bueno, por fin unha semana entera para preparar un partido, supoño que como hai escala. Sí, bueno, a semana casi, como viñamos dicindo nas semanas anteriores, pois esta primeira semana despois desas dúas de Champions, entre comillas, pois as utilizamos para recuperar máis que para adestrar. É certo que sí que tivemos máis tempo para centrarnos no rival e facer certas cousas de posibles escenarios que nos vamos a topar o domingo, que ademais é un equipo que ten unha maneira de xogo peculiar ou distinta ao que son o resto dos equipos da categoría e bueno, sí que tivemos tempo para preparar algunha cousinha. Bueno, tampouco hai o Sanco que recén ascendido, pero quizás un tipo de equipos que sobre o papel, precisamente por ser recén ascendidos, podan parecer máis sencillos do que vai vir a continuación, pero que o mellor pues, ese é o perigo, son máis perigosos do que teórico da parecer. Bueno, si ves a clasificación, está en mitad de tabla, a verdade é que empezaron moi ben, non creo que tuveron pois, un inicio idílico para un recén ascendido, foron a primeira xornada a Illa contra o Celtic, empezaron ganando o final, pois lle remontaron, a segunda xornada na casa lle ganan a Londres, a terceira van a Silva e ganan tamén, sempre pola mínima, e outro día pois perden contra o Bergantiños 1-2, pero bueno, poñéndolle as cousas moi complicadas, é un equipo que bueno, que intenta facer un xogo simple, pero que pon moitos problemas aos rivais porque, bueno, xoga con dous puntas moi grandes, o seu terreno de xogo pois o teñen moi controlado, un sintético, recén cambiado pois a superficie, que bueno, que nos vamos a encontrar un escenario, é un equipo que se planta no campo dunha maneira un pouco distinta aos demais. Precisamente unha das claves pode ser eso, de adaptarse a un campo distinto de partición. Sí, sí. Bueno, é o que nos toca na categoría, hai algún campo máis, xa fomos, pois a nosa primeira salida fora foi a Londres, o campo é dunhas dimensións pois moi parecidas, o mismo tipo de superficie, e bueno, vamos a ter que adaptarnos, e sobre todo, pois bueno, poñer outra vez o mono de traballo, sempre que vamos fora. Na casa tamén o poñemos, pero con outro tipo de xogo. Este fin de semana tocará ser un pouquiño máis máis obreros e traballar a victoria. Sempre falamos de ir a partido a partido, pero quizás neste momento ainda máis importante, porque tanto valen estes puntos como os que podan valer logo no Tomaré. Eu sempre quero, digo sempre, desde que estou aquí, eu sempre quero os tres puntos cada semana, pero bueno, si é certo que xa estamos co pouco polo rabillo do ollo vendo o que ven despois, pero o noso traballo é pensar que exclusivamente en Palo Saco. O que queremos é sacar estes tres puntos, chegar a mellor maneira posible a esa sexta xornada, que sería despois desta, e bueno, e a partir de aí pois a ver o que pasa. Cal pode ser o maior peligro do Palo Saco? Bueno, eu creo que as transicións e o xogo directo que teñen, dous puntas grandes, un equipo que xoga, bueno, un sistema que se está poñendo de moda ou que se puso moi en auge este último ano, sobre todo con o Mundial, ese 5-3-2 ou 3-5-2, con tres centrales, é un equipo que atrás concede moi pouquiño e que busca rápido os dous dianteiros para incomodar o equipo rival. Podemos dicir que nos vamos a topar un equipo pois, que falle ese tipo de xogo que o mellor non sei máis incómodo. Bueno.